El presidente de la Diputación de Ourense, Manuel Baltar, recibió hoy en el pazo provincial al nuevo delegado de la Junta de Galicia en Ourense, Gabriel Alén, a quien deseó los mayores éxitos en esta nueva etapa que inicia. Baltar, que asistió esta mañana en Santiago a la toma de posesión de Gabriel Alén como nuevo delegado territorial en Ourense, mantuvo posteriormente la primera reunión institucional. Tienen oportunidades de asistir a toma de posesión de Gabriel Alén como delegado territorial en Ourense y ahora de mantener a primera asuntanza institucional. Gabriel foi un grandísimo alcalde, un gran colaborador e vai a ser un excelente delegado territorial. Coñece a provincia, coñece perfectamente as políticas eh, provinciais, sabe perfectamente o funcionamento tamén da Administración Autonómica, Administración Provincial, Administración Local, entón é eh, o candidato e o delegado ideal. E estes próximos tempos pois pues, virán marcados por a máxima cooperación e a máxima colaboración e esa cooperación e esa colaboración será o éxito de Ourense agradecerlle primeiro ao seu presidente Manuel Baltar que me acompañara na toma de posesión eh esta mañá en San Caetano eh e bueno, dito esto pois eh empezar a traballar, a eh, ahora recibindo, o sea, aquí na, na Diputación do de Ourense e esta misma tarde pois recorrendo a algun dos, dos concellos da provincia de Ourense, en concreto pues, pois, aqueles que sufrieron eh os incendios destas en pasadas semanas. Eh moitísima ilusión e, e con moitísimas ganas de traballar.